Non é de estranar que Abel Caballero se dea por aludido cando se fala de frivolidade, de personalismo, de narcisismo respecto ao futuro das caixas galegas. E xa que se recoñece a si mesmo nestes adxetivos, debería procurar tomar nota dos que consideran que o tema das caixas é un tema importante para o país, que convén solucionar da mellor forma posible para Galicia e para os galegos, e non como mellor lle conveñan os intereses localistas ou electoralistas de algúns. Creemos que é hora de que o alcalde de Vigo pense no futuro das caixas con amplitude de miras e lle conte aos seus veciños vigueses cales son as auténticas alternativas para que non se volva a repetir coas caixas a gran mentira do PSOE con respecto á crise. Lamentamos que os membros dun partido con representación parlamentaria, ademais, consideren que a mellor forma de solventar as discrepancias sexa mediante manifestacións con tintas violentas. E parécenos que dentro do Partido Socialista se deberían manifestar o señor Manuel Vázquez, o señor Caballero, ou para disculparse públicamente en nome do seu partido, ou para pôr de manifesto se efectivamente respaldan aos seus compañeiros que estaban presentes nestas manifestacións.